A conselleira do Medio Rural, María José Gómez, acompañada do director da Axencia Galega de Calidade Alimentaria, Martín Alemparte, participou esta mañá na apertura do encontro anual da Plataforma Tecnolóxica do Viño, que tivo lugar no Liceo de Ourense, onde salientou a importancia da innovación para impulsar o sector vitivinícola galego. Asimismo, sinalou a necesidade de aplicar a innovación nos procesos de produción e digitalización das adegas, así como de impulsar a investigación no eido das novas tecnoloxías de fermentación, control da calidade e rastrexabilidade, co fin de manter a competitividade no mercado global. O sector vitivinícola ten un importante peso na economía da comunidade. Este eido está estreitamente ligado coa calidade e Galicia conta con ata 5 denominacións de orixe de viño, cun valor económico estimado que supera os 350 millóns de euros e ocupa máis de 10.000 viticultores e preto de 500 industrias. A SEMADE contribúe de xeito significativo á creación de emprego no medio rural.